Gracias por acudir a nuestra convocatoria. Oigo, me ha sido raro. Sí, no, no, pues he hubo. Ven. Estarán como si estuviera en momento de inversión. Este momento en que, a nivel de máxima actualidade, é de interés político. O certo é que as rentas baixas e as rentas medias pois supón para eles un coste máis importante en términos de esforzo fiscal que o que vai a supoñer para as rentas altas este imposto que agora se establece. O problema é que este goberno quere salir dos seus números roxos a costa dos aforradores, a costa de arrancar, de quitar fondos mesmo ás comunidades. Temos o exemplo de Galicia, onde se nos están negando esos 805 millóns e que, evidentemente, nos obligou a tomar unha decisión que foi leválos aos tribunales. Decisión consciente, meditada, en creemos que de xustiza para Galicia.